marchas que facemos en todo Galiza, o que queremos é reclamar outras políticas dos gobernos, sexa do goberno de Madrid, sexa do goberno da Xunta. E queremoslo facer tamén nun chamado a conxunto da sociedade, de que se desconfine mentalmente, que se active socialmente, porque queda moito por facer si realmente non queremos que desta crise sanitaria, hoxe unha profunda crise social e económica, non volvamos ser a clase traballadora e o pobo galego as vítimas deste proceso, en tanto en tanto capital, como se demostrou durante estes meses, é o auténtico interés a protexer polos gobernos e non os nosos postos de traballo e non o benestar do conxunto da poboación.